Boa túa mirada fasme sonrir. Entón abrázasme moi forte e dígoche: non podo respirar, mentres penso na gran sorte que sexas ti quen me desperta, mamá. Moi ben. A miña mamá, eres Carmen, a miña mamá, a raíña do meu corazón. Eres un cachiño de ceo e eu moito te quero. Gústache moito pasear e eu prefiro xogar. Cando imos de viaxe, vemos moitas paisaxes. A miña mamá ole a flor, delgada como un xirasol, e moi alta, ten o pelo negro como o carbón e os seus ollos marróns. Parécense ás castañas. Ela é moi guapa, sempre que a vexo doulle unha aperta e un bico. Cando queiras. A miña irmanciña. Teño unha irmanciña coa cariña de mel e unha boca pequeniña. Vai dun lado a outro como unha abelliña. Ten o pelo loiro e o nariz pequeniño. Gústalle comigo xogar cando non teño que estudar. Moi ben. Venga, continúa. A miña nai chámase Luisa e os domingos sempre vai á misa e pon a súa mellor camisa. Se pensa que chega tarde, corre a toda présa. Ten o cabelo longo e oscuro e ponse un calzado moi duro. Un día tropezou cunha silla e perdeu unha zapatilla. Tranquilo, Manuel, espera. Vale, que se cansa. Ti ya estás preparado? Venga. Mamá, ti es alguén especial, unha estrela sen igual. E dásme moito cariño cando me poño enfermiño. Sempre que estou contigo, síntome máis tranquilo. E se me axudas a estudar, boas notas vou sacar. Moi ben. Mamá, a miña mamá traballa moito lexos nun bar. Sempre viaxa soa, no seu coche. Eu a espero todos os venres. Imos xuntas de compras, deixamos aos chicos na casa para que limpen e cociñen. Moi ben, moi ben. Mamá, a miña mamá é moi boa comigo e por iso eu lle dou o meu cariño. Ela quéreme moito e se me poño enferma sempre me coida con moita ternura. Cando fago trastadas, ela procura perdonalas. A miña nai. A miña nai, Patricia, vive en Galicia e con moita ledicia danos algunha noticia. Gústalle na casa traballar e tamén limpar. Escoita música ao planchar e o MP3 para fregar. A miña avoa gústalle ver a tele. Pola mañá cociña e limpia e pola tarde descansa. Gústalle ir a pasear e a min xogar. Non lle gusta traballar, pero eu quero estudar.